Escena 11. Día verdade. É xoves pola mañá, por fin chegou o día do festival. Todos están nerviosos e ilusionados. Nadia e Salva están sós na aula de sexto B, repasando os movementos da coreografía, e no corredor o resto dos rapaces corren dun lado para o outro buscando o vestiario, os complementos, os obxectos que precisan para o decorado. Respírase a tensión e, ao mesmo tempo, a alegría no ambiente. Vamos, agora sí, Salva. Que? Alégrame que por fin me a contaras. Non esperaba que me chamaras onte. Eu tampouco sabía que ia a facelo. Sabes, a mí tamén me pasou o mesmo, aínda que eu era moito máis pequena. Imagínate, se por aquel entón aínda non xogaba ben ao fútbol. Ti? Iso sí que non o creo. Faz ben porque sempre xoguei que flipas. Cando correu tamén crin que todo era por a miña culpa. E como te deches conta de que non era así? Cansei de estar mal, supoño. Non sei, non é xusto culparnos polo que fan os nosos pais. Dame que vou usar moito o móvil. Ao mellor así non me sinto moi lonxe de ningún dos dous. A que tampouco sabías que nunca viu o seu pai? En serio? Largouse cando era un bebé, e Walter solo ve os seus unha vez ao ano. Están en Ecuador. El vive na casa cun irmán maior, os seus tíos e os seus 3 curmáns. Debe de botalos moito de menos. El di que non, pero eu sei que sí. Ata lles adica raps dos seus e iso. Despois hainos con sorte, claro, como a Rebeca que ten uns pais señais, ou como Óscar que se leva fenomenal coas súas dúas nais. Non tiña nin idea de todo isto. Porque te fixas pouco. Deberías mirar máis a xente que te rodea, creo. Imos xa co resto? Vou nun intre. Perfecto, non tardes, Creo que vou mandar un audio a Aixa. Hola, tía. Conteillo todo a Nadia. Tiñes razón, tía. Agora creo que me sinto mellor. Agora non estou só.